Moi ben, pois nada, moitísimas grazas por convidar, a verdade que para mí é un luxo poder estar aquí con vos hoxe. Efectivamente, dou clase na Escola de Enxeñería Forestal, non sei se seguindo o exemplo que dicía Alberto son o enemigo, aínda que se fora o enemigo, son un enemigo bastante sinxelo de batir. Hubo unha vez un señor estaba andando no monte tomando mostras, e apareceu un paisano, me preguntou o que estaba a facer, dixe, non, mire, eu son da universidade, pensei que estabas a traballar. Vale, pois, por tanto, son un enemigo bastante fácil de batir a ese respecto. A miña idea pouco que se me pide, é falar un pouco bueno, a situación que ocorre cos incendios, e vou intentar transmitir o que máis ou menos eu fun reflexionando a este respecto. Normalmente, eu non digo que estea na universidade porque sepa moito, sino porque quero saber moito. Boa parte do que eu traballei en xestión forestal, moitos anos en silvicultura, e ao final acabei nos incendios. Os incendios acabaron en mí, e parte do que levo feito é máis desaprender para volver a aprender, intentar buscar realmente cal é a esencia das cousas, e non intentar sempre poñer un preconcepto. Creo que isto é o que sei, por tanto, axusto a realidade a miña opinión. Por tanto, vou tentar tamén de construir e buscar e basear a idea para entender o que nos está a pasar. E despois tamén daré algunha reflexión sobre a contribución que pode ter pois a gandería ou a xestión dos pastos e deste tipo de montes no contexto. Sempre que falo en incendios, sempre poño esta diapositiva primeira. Os incendios forestais, e máis cando estamos falando de grandes incendios forestais, son eventos tan complexos que todos temos o risco de miralos pola nosa ollo da pechadura e entender exclusivamente a parte que estamos que somos quen de entender. É moi difícil que se xuntas 4 personas que poden decir que estudiaron e analizaron os incendios, os 4 estén de acordo porque probablemente os 4 teñen unha perspectiva totalmente distinta e sexan máis complementarias que enfrentadas. Por tanto, eu vou falar dende o meu ollo da pechadura e, por tanto, deixe moitas cousas fora, pero este é un pouco o que eu son quen de ver ou entender. E tamén, esta é unha que sempre uso, porque a realidade, sobre todo a presión social e informativa, nos leva a creer que os incendios forestais son emerxencias sempre. Non. Temos 3 cousas que teñen que ver co lume no territorio. Unha cousa é o lume, como un factor ecolóxico, como unha ferramenta. Outra cousa é o incendio, que cando se propaga, vamos a decirlo así, sin control, e outra cousa é a emerxencia, cando esa propagación afecta a bens, a persoas, a infraestructuras, etc. Se exclusivamente falamos dos incendios forestais ou do lume no territorio como unha emerxencia, acabará sendo unha profecía autocumplida. Só teremos emerxencias. Por tanto, vou intentar falar de todo o contexto que ten que ver co lume no territorio e, nomeadamente, cos incendios, sabendo que, como xa vivimos, lamentablemente, moitos deles acaban xerando distintas emerxencias. E despois, tamén estamos diante da paradoxa. É certo que ahora mismo está a falar dos novos incendios, a nova tipoloxía, é certo, pero conviven ca anterior tipoloxía. É dicir, isto, que máis ou menos o poño así, porque algunha vez o escoitei indo a un incendio, teña esa persoa que sempre dicía isto de sempre, xa temos outra vez o de sempre, e había outro que dicía isto nunca pasou. Vale, os dous probablemente teñen razón. Vamos ter que traballar contra moitos dos incendios de sempre, que coñecemos, e algúns dos que están a chegar. Entón, iso non significa que cada vez que hai un lume, sexta, séptima, octava, quinta xeración. Non, algúns van ter ese comportamento e outros van ser os incendios de sempre. Temos que xogar nesas dous realidades, tampouco confundir unha cousa ca outra. Esta é un pouco a pegada do lume nos últimos 25 anos en Galicia. Temos máis ou menos todo o vermello ten que ver cos incendios hasta o ano 24, e o que está en color amarelo ou laranxa é os incendios do 25. Máis vermello, máis recurrencia, porque eses polígonos están solapados. Este sería a nosa distribución espacial dos incendios no territorio. Despois falaré un pouco de como é esa distribución un pouco distinta do 25 do que viñamos tendo. En termos estatísticos, este sería a evolución clásica de superficie ardida
nas barras, arborada a vermella, desarborada a laranxa, e o número de incendios en azul. Bueno, normalmente sempre falamos das barras e esquecemos esta evolución do número de incendios. No ano 2025 tuvimos aproximadamente 1.500 incendios, cando nos 90 tiñamos registrado 15.000. Vale, estaríamos no 10% do número de incendios registrados, independentemente de axustes estadísticos, o descenso é moi claro, e despois o que vamos tendo é unha serie, especialmente nos últimos 20 anos, unha serie de eventos, anos puntuais, nos que, máis ou menos, esta recurrencia de crise cada 7, 5, agora vamos 5, 3, vale, é certo que, bueno, pois aínda non temos suficientes anos para demostrar claramente a tendencia, pero hai un indicio de que imos tendo un ano desfavorable cada 3, 5, 7 anos. Perdón? E despois, si me gustaría, porque despois farei referencia, máis ou menos asumir que aproximadamente en número de hectáreas, se foran directamente comparables, pero asumindo que o foran, pois estaríamos falando de esas 120.000 hectáreas que poderíamos ter nos anos 80. Despois porei outra diapositiva. Pero, bueno, isto é unha explicación. Esta é unha maneira moi simple de torturar os datos, pero quixen torturalos de outra maneira. E normalmente, bueno, tamén sin ser especialmente exhausto e exhaustivo, quedeime con estes anos puntualmente malos e dividín as hectáreas ardidas entre o número de días que tivemos incendios. Vale, e o gráfico é este, que conta unha historia un pouco distinta. Quere decir que, independentemente desa superficie, acumulamos a superficie en moitos menos días. Significa que esas propagacións ou esas intensidades ou esas simultaneidades son moito máis elevadas nos días que temos crise de incendios. Sempre se fala do ano 89, pero no 89 prácticamente estuvemos medio ano ardendo Galicia por todos os sitios. Foi un ano que acumulou casi 200.000 hectáreas, pero durante meses. Estas 120.000 foron en 20 días, prácticamente. Esa é a diferencia que está facendo esta tendencia. Esta é a complicada. Esta é a que realmente, cando ocurren, xa digo, só me quedei cos anos malos, pero cando isto ocurre, estamos pues, fora de capacidade de extinción, cos servicios colapsados e con moitos problemas que xurden desto. E volvendo a ese caso que dicía, esas 120.000 hectáreas non son as mismas en función das que temos agora que as que tiñamos antes. Esta é unha imaxe máis ou menos que poderíamos facer para Galicia e de Paulo Fernández para Portugal, e con 2 anos prácticamente co mismo número de hectáreas, a distribución dende os 80 hasta o 2025 é totalmente distinta. Se só miramos as hectáreas, contamos unha realidade moi parcial. É isto que nos estuvo a mudar. Tiñamos esas 120.000 hectáreas nos anos 80 no caso de Galicia, as volvemos ter, pero o patrón é totalmente distinto e, por tanto, a maneira de intentar entender e atallar este problema ten que ser totalmente distinto. E realmente o noso problema ou as nosas circunstancias estruturais si eran os incendios forestais, pero o noso problema agora son estes incendios forestais. Estes incendios que están acadando tamaños e formas de propagación, intensidades de propagación moi superiores ás que viñamos tendo. E analizando, como fixemos, casi 35.000 incendios nos últimos 15 anos, o 0,16, 56 incendios de 35.000 foron os que queimaron o 60% da superficie. Estes 56. E se miramos o 1%, un de cada 3.000 incendios sería o que quema o 80% da superficie. Estes son os que están realmente poñéndonos contra as cordas. É certo que para os demais tamén temos que traballar, que todos os incendios grandes empezan pequenos, eso é certo, pero hai unhas determinadas circunstancias que fan que estes incendios ocurran. Donde, cuando, en que circunstancias, eso que estamos tamén, de algún xeito, tentando
tentando entender. Porque estos sí que son os que realmente nos están a provocar estes problemas. E tamén é certo que o servicio, sabemos que non é barato, pero está sendo relativamente eficaz para conter boa parte deles. Pero no momento que non son quen, eses incendios xeran grandísimos problemas. Isto é, normalmente eu comparo con unha ruleta rusa, que tuveramos un revólver con 100 balas e nos puxeran unha a xogar con ela. É dicir, temos a probabilidade de un porcento que realmente eso nos xere graves problemas. Aínda que podemos confiar que no 99% a cousa non pasaría de un mero clic. E os procesos que están a funcionar por detrás, de unha maneira moi simple, pero tentando ser o máis claro nos efectos, é que temos moita enerxía acumulada no territorio, o territorio acumula enerxía en forma de vegetación, e temos moita enerxía acumulada na atmosfera. E, por tanto, temos dous fontes enerxéticas moi fuertes, con moita inercia, que en algún momento se dan as circunstancias de que se conectan. Cando estas dous grandes enerxías se conectan, obviamente o proceso é un proceso moi difícil de parar. E aquí algúns exemplos. Isto é Larouco, no mes de marzo, ahora xa non está así, pero no mes de marzo esta xesteira estaba así. E moitas das hectáreas que arderon estaban así. Este é o incendio de Pantón en Sober, onde estaban as brigadas tentando conseguir abrir algunhas devasas ou algúns cortalumes. Esta é parte da enerxía que temos, moita enerxía acumulada no territorio. Pero na atmosfera, este é o caso do desequilibrio enerxético que está tendo a atmosfera global dende o ano 2004 a 2024, e como vedes estamos en valores crecientes de balance enerxético modificado, é dicir, o que máis está a acumular a atmosfera, e unha das súas consecuencias serían, estes son os datos para a Península Ibérica dos días de peligro extremo. Pois, como ve, no ano 25, pois, parte desa situación tamén climática pois está a incidir. Por tanto, hai dous trens chocando un contra outro. O que temos no territorio máis o que temos na atmosfera. Non todos os anos os trens van pola mesma vía, pero en algúns anos se dan esas circunstancias. E despois é moi importante tamén darnos conta de cal é o efecto que está teniendo a mudanza climática en todo isto. Este é un mapa clásico das áreas bioxeográficas, as rexións bioxeográficas. Voume quedar con esta liña, que aquí separaría pois a rexión, o dominio mediterráneo no sur, con o eurosiberiano no norte. No? E se superpoñemos os incendios do ano 25, pois os temos ali, na fronteira. E non só na fronteira meramente latitudinal, sino altitudinal tamén. Nunca tuvemos tanta superficie ardida, tanta altitude. Por tanto, esas pequenas mudanzas de graus en altitude e entre dominios probablemente teñen moito que ver cas circunstancias que vivimos neste verán. Eso non deixa de ser un aviso, unha evidencia de que estamos a traballar nun momento de mudanza entre estes dominios e tamén en altitude. E ao final o lume vai ser tirado por tres cabalos cando empeza a funcionar. Vamos a ter o da topografía, o da meteoroloxía e o do combustible. A topografía é un cabalo previsible, sabes como se comporta. A meteoroloxía é un cabalo que estamos vendo que pode volverse tolo rapidamente e estar absolutamente descontrolado, e o único que teríamos capacidade de amaestrar na medida do posible sería o do combustible. Estes tres cabalos van tirando a vez, pero se os tres se aliñaran e tiraran despavoridamente, non teríamos ninguna posibilidade de permanecer no carro. Realmente, aquí é onde vamos poder traballar unha parte, non todo, para evitar, sobre todo, as propagacións máis extremas. Pero sin engañarnos, porque hai unha parte deste proceso que, cando se dan circunstancias meteorolóxicas extremas, se o cabalo meteorolóxico se volve moi tolo, chega un momento que mesmo o combustible deixa de ter importancia, que sería esta parte de aí. Cando temos realmente meteo extrema,
realmente o dominio, o que sería a propagación, vai moito máis manexada por estas circunstancias que polo combustible. Pero aquí temos todavía moito traballo que facer. Moito traballo que facer, e iso tamén un pouco falarei delo. Pero ainda así recuperarei, estes son os datos de Meteo Galicia para a cabeza de Manzaneda durante o pasado mes de agosto. Estes son temperaturas, estes son humedades relativas, o azul é humedade relativa, e a temperatura do orballo é a amarela. A diferencia ou a separación entre a temperatura do orballo e a temperatura quere decir que durante moitos días, a 1800 metros de altura, non houve condensación ninguna, nin de noite, nin de madrugada, nin de nada. Prácticamente, esta diferencia de temperaturas, o que diga a temperatura do orballo, é que o momento que se alcanza, chega o momento do que chega o orballo, e chega a haber condensación, e, por tanto, a vegetación e o combustible gaña un pouco de humedade á noite. Como ves, a diferencia, prácticamente hasta o día 21, que foi cando entrou aí un pouco de masa de oeste, e, por tanto, aumentou a humedade, non tuvemos ningún momento de tregua na recuperación de humedade nocturna, ni siquiera. E iso, do punto de vista do que están acostumados tamén os nosos equipos de extinción, é un problema. Porque sempre podes preparar durante o día as maniobras e a noite, aproveitando ese momento, pois ser quen de facelo. E como ven, hai humidades moi por baixo do 40% mantidas durante todo este proceso. E isto é unha complicación moi grande se ademais o que temos é moito combustible que se está a cociñar con estes parámetros meteorolóxicos. E quero un pouco explicarles os procesos que están a ocurrir porque son os que vamos ter que observar. É especialmente complexo porque normalmente sempre somos moito máis sensibles á meteoroloxía inmediata que ao efecto da meteoroloxía diferida, que é o que está a pasar. Eu vou intentar explicalo dun xeito utilizando este dibuxiño dun toxo. Normalmente, unha das cousas que sempre miramos é se choveu. Para nós é un proxy, unha maneira de entender se choveu recentemente, malo será, verá algo de auga no suelo, as partes verdes estarán máis verdes, poderá haber erva verde. Non sempre empezamos a entender o que choveu, de cuánto choveu, etc. No caso, por exemplo, do arbolado é moi claro. O arbolado non vive da precipitación da semana pasada ou do mes pasado. O arbolado vive da precipitación do mes de marzo, o mesmo do inverno. Co cual, aínda que pensemos que na primavera, como pasou o ano pasado, choveu, é posible que teñamos déficit de auga, sobre todo nos arbolados que, nas súas raíces, están a aproveitar capas profundas da terra. Por tanto, é importante ver se isto está a mudar, aínda que o noso pluviómetro, ao cabo do mes, nos poda estar dando hasta datos moi similares. Esa distribución vai afectar onde temos o recurso hídrico e que tipos de planta o pode aproveitar ou non. Despois, normalmente sempre pensamos na humidade e nos combustibles mortos. As partes mortas e secas estabilízanse moi rápido coa humidade ambiental. Se temos moita sequedade durante uns cuantos días, sabemos que as partes mortas van estar disponibles para o lume. E iso entra dentro da nosa intuición. Xa non é un pouco máis difícil estar pensando noutros efectos que están a funcionar, que é o efecto que ten o déficit de presión de vapor da atmosfera. Canto a atmosfera é capaz de secar. A día de hoxe xa está ben demostrado e probado que a atmosfera está sendo quen de secar máis rápido que o mismo contido de humedade. Todo seca máis rápido, sobre todo nas épocas de verán, cando non hai precipitación. Todo seca máis rápido. A atmosfera está máis ávida de retirar auga. Por tanto, o solo, ca mesma precipitación, vai secar máis rápido agora que secaba antes, e as plantas, as partes verdes, van transpirar máis do que transpiraban antes. E isto é clave, porque é o que pode levar a que as plantas marchitan moito antes ca mesma humedade, ca mesma chuvia. E isto é un proceso que hai que ir observando, pero que está detrás
de moitos das cousas que tamén despois nos resultan contradictorias no momento de incendio. Entendemos que o combustible morto reaccionou moi rápido, pero o vivo, tarde ou temprano, co seu contido en humedade, tiña que ser capaz de retardar o lume. Pero se é baixo tamén, porque transpirou moito máis do que debía, non vamos a esperar ese comportamento. Vale, e aí empezamos a ter tamén, outra vez, a sensación de que estamos a ver cousas cando vai chegar a un determinado lugar, aí máis ou menos afloxará, e non afloxa. É capaz de mantelo. Isto é especialmente importante, porque é estrutural na atmosfera nestes cambios que estamos a ter, e vai afectar directamente a produción dos pastos, a produción de todo tipo de plantas, e, sobre todo, como as plantas pasan de ter combustible vivo a combustible morto. Este proceso é un proceso moi fastidiado, iba a decir jodido, vou decir fastidiado, para os que están a ter que enfrentarse a un incendio. Significa que eu, aparentemente, ca mesma ladeira de Toxo, ca mesma altura, máis ou menos o que eu sempre vin, o mellor teño un 20% máis de materia morta que tiña. E, por tanto, a súa reacción cun incendio é moito peor. Vale, iso significa que as nosas estruturas mentais, que están acostumbradas a unhas determinadas cousas, xa non están sendo así. Somos o porteiro de fútbol, cada vez lle chutan máis forte. Pero eu era un bo portero, eu paraba antes, ahora non paro nada. Me están chutando máis forte. Vale, mesmo aunque non teña a mesma percepción. E isto está a ocurrir. E a advertencia, o que pasou o ano pasado cas dúas vagas de calor, que fixeran que houbera un incremento moi grande de combustible morto, só desapareceu donde ardeu. Donde non ardeu, o combustible das dúas vagas de calor do ano pasado está ali esperando. Por tanto, algúns dos comportamentos que podemos ver este ano teñen que ver cas dúas vagas de calor do ano pasado, independentemente que este año non as teñamos. Por tanto, todos estes procesos, que son moi complexos, nos están sacando da nosa zona de confort, da nosa zona previsible. E temos que asumir que hai unha parte grande da nosa vegetación que está en condicións de estarse estresando por as circunstancias que estamos tendo. E iso é un feito. É un dos factores que está por detrás do que estamos despois a ver todos os anos, decir, es que isto nunca nos pasará. Sí, pero a tendencia está aí. E hai que intentar entendela para anticiparnos se é posible a mesma. E despois temos o componente do vento, que volve a ser algo que queremos que sempre foi, e non é así. Estamos tendo moitos máis ventos sur do que estábamos tendo en determinadas épocas, sempre asumíamos que os problemas íbamos ter do nordés, empezamos a terlos do sur, as determinadas velocidades de vento, con estes procesos de momentos que entra moita menos humidade ambiental, axudan a desecar moito máis rápido as cousas. Por tanto, temos aí uns factores que moi sutilmente, pero todos máis ou menos na mesma liña, están a xogarnos moi tramposamente co que creemos que temos. Xa tíamos un problema, pero ese problema se nos está cociñando moito peor. E despois estamos a ver tamén cousas, ou intentar medir cousas que non eran esperables. Isto é o conxunto dos incendios, este xa o das médulas, o de Larouco a Rúa, Pena Treinca, Chandreixa, a Mezquita e o Imbra. Estos son as deteccións de enerxía que fixeron os satélites. E nós fomos buscando cales eran as horas nas que eso estaba a pasar. Todos os puntos azuis son zonas onde a propagación principal que ocorriu nesas áreas foi nocturna. E non son despreciables. Desde as ceros máis oscuros, pero as propagacións das 6 da mañán, das 5 da mañán, das 7 da mañán, foron tremendas. Parte por esa falta de humidade que se tiña daquela altura e outros procesos, mesmo os procesos convectivos nocturnos tamén se deron. Vale. E isto non era habitual ou non estábamos afeitos a velo. Mellor pasaba e non dábamos conta. Agora estamos dándonos conta que hai unha parte grande destes lumes que están a ocurrir en momentos nocturnos. Todos estes laranxiñas son xa o de despois de comer. Ese é o momento onde levantaban a cabeza a maior parte dos incendios e se poñían a correr. Pero non é tan intuitivo
ver todas estas áreas que tamén ocurría unha cousa parecida, pero no medio da madrugada. Vale, isto é al menos unha nova tipoloxía que estamos tentando entender, sobre todo para intentar prepararnos a que isto non nos volva a pasar outra vez ou non nos volva a sorprender se nos pasa. Vale, que queremos cambiar no lume? Se eu poder elixir do punto de vista de controlar un lume, que querría cambiar? Pois todas estas cousas. É dicir, para ver se unha cousa ten sentido para evitar isto, teño que entender cal é o mecanismo que quero cambiar. Eu querería cambiar isto, aparte de ter menos, que iso poderíamos falarlo de outro xeito, pero todos estes verdes tienen que ver co comportamento de incendio, a súa velocidade, a longitude, a profundidade, o tipo de propagación, se ten focos secundarios ou non, e despois me gustaría mellorar a protección das persoas dos bens e, obviamente, me gustaría a recuperación de incendio. Que mecanismos teño eu para cambiar isto no incendio? Vale, porque se non son quen de afectar isto, o que teréis é unha boa intención, pero non será eficaz. Teño que ser quen de cambiar isto, senón o incendio vai se comportar como sempre. Pois o meu mecanismo é este. Obviamente, para o tema do número, podería intentar baixar as ignicións, pero na parte verde, cambiar o tipo de combustible, cambiar a súa carga, que cantidade teño, cambiar como é dispoñible o teño, por se o teño verde empapado de auga, da igual que teña moito, non está dispoñible, a súa estrutura, que non estén conectados os estratos, que na paisaxe existan discontinuidades e pois, establecemento, xa se falou tamén na primeira, pois, de algunhas áreas que podan ser estratégicas para o control dun incendio. E se miramos, que ferramentas tería eu para aplicar estes métodos? Pois non hai duda de que o triángulo a Santísima Trinidade do traballo cos combustibles pois vai ser a ferramenta, o dente e o fogo. E probablemente as tres integradas. Vale, ninguna delas probablemente por separado pode arreglar todo o problema, pero un certo uso integrado vai poder mudar todas as cousas anteriores. Vamos poder mudar eses parámetros. Vale, por tanto, sí, aí é cando chegámonos. Non é, además, no meu caso, pois xa non tería digamos, precondicionamento a decir, bueno, que a gandería hai que defendela do punto de vista dos incendios. Non, eu chego dentro de outro sitio. A gandeiría, o traballo cas queimas, o traballo... Den que ser quen de modificarme isto, e isto é quen de modificarme o comportamento. E o proceso tamén ten que ir en contra da homoxeneidade da paisaxe. Este é un exempliño así de andar por casa, pero a diversidade, a heteroxeneidade da paisaxe vai permitir manter os incendios que os vai haber, que os vai seguir habendo, nun certo marco. Cando isto homoxeiniza e hai máis disponibilidade dese combustible conectado ao longo do territorio, pode empezarse a dar xa outro ciclo que o que leva a que cada vez máis os lumes van homoxeneizando pola súa conta, se o noso uso tamén vai se homoxeneizando, engádense os dous factores e acabamos nun ciclo no cual o principal xestor do territorio acaba sendo o incendio recurrente, gran incendio recurrente, X anos. E despois estes incendios grandes e intensos teñen unha certa memoria. E unha certa memoria significa que hai tres factores, volvemos a orixen mecanicista, ¿no? Cal son os factores que teñen que ver que despois dun grande incendio a probabilidade de ter outro sea maior? Pois un é que despois dun gran incendio o abandono aumenta. Sempre hai unha parte dos que estaban ali e que o sufriron que o deixan. É moi raro que despois do grande incendio o abandono revirta. O normal é que aumente. E o abandono é un factor que colabora na homoxeneización. Pero, ademais, o que ven despois do incendio, a rexeneración natural, sexa cal sexa que haya, vai ser homoxénea en termos de idade e de estrutura nesa área. Por tanto, o segundo factor de homoxeneización. E hai un terceiro factor que, se o incendio foi moi intenso e moi severo, pudera ter afectado o suelo. Se afecta o suelo, con consumos de materia orgánica, vai ter menos capacidade de reter auga no futuro. Por tanto, vai ser moito máis sensible ás secas. Tercer factor, que vai a sumar que empecemos a ter un ciclo de grandes incendios forestais. Esta parceliña dali, esa cadradiña, isto é parafita en Chandrexa. É dicir, é certo, hai un área
donde está un traballo feito probablemente con pastoreo, con, ademais, traballo de incendios, que foi quen de defenderse a sí mesma, pero nada máis que a sí mesma. Para que isto realmente sexa os pastos que nos protexen a terceiros, non que se protexen a sí mesmos, sino que protexen a terceiros, a conectividade na paisaxe ten que ser clara, se non se defenden a sí mesmos. Pasa, esta discusión xa tuve en cosas viñas. A viña, non, se a viña se defende a sí mesma, o único que se defende é a sí mesma. Ahora, para que unha viña realmente tenga un factor para defender a propio, neste caso a vila, ten que estar xunto á vila. Porque se está arriba no monte, vai quedar verde, pero, bueno, pois, efectivamente, benvido para a viña, pero non ten un efecto con terceros. Co tema do pastoreo tamén ten que ver eso. E aí tamén por iso é moi interesante todo o tema da transhumancia, porque a transhumancia tamén fai esa conectividade entre moitas destas áreas. Por tanto, isto tamén, a distribución espacial é moi importante. Non o que fagamos, sino o que fagamos neste contexto, porque o noso campo de xogo é este tablero. Non é un tablero así, como os incendios máis clásicos. É este tablero. E, por tanto, aí ten que haber ese traballo de fomentar que, ademais, en determinadas áreas, haya conectividade entre estes usos. E xa estou rematando, pero non quero recordar isto, que hai cousas que se nos esquecen. Estes prados de rega, estas áreas onde todos os nosos antepasados traballaron en ir repartindo a auga por moitas das ladeiras, o seu abandono ten un risco enorme do punto de vista dos incendios forestais. Isto pasa de ser un prado de rega húmido, probablemente un mato seco. Porque no momento que esta infraestructura xa non se mantén, a auga xa volve por aquí. É certo, se hai un incendio aquí, pois máis ou menos o susto río vai salvar, pero hai moitas ladeiras que tuvemos tradicionalmente con moita máis humidade a que lles tocaba, porque traballamos para que a tiveran, e o abandono destas estructuras é un condicionante de moitas áreas que na nosa cabeza eran áreas que normalmente non ardían e agora están ardendo, pero ardendo como teas. Porque isto pasou a ser un área onde mesmo no proceso de abandono a acumulación de biomasa ainda foi grande e despois secou. E mesmo creeríamos pois, que esta carretera con este río sería unha zona relativamente segura e probablemente despois dunos anos isto sería unha zona moi insegura. Vale. Por tanto, isto tamén é importante e non me quería olvidar de telo. Remato. Non sei ahora mismo onde é. Non sei ahora mismo onde é porque é unha foto que levo poñendo tantos anos que xa nin me lembro de onde a saquei. Pode ser. Vale, pero para mí exemplifica moi ben do punto de vista da extinción de xerar unha área relativamente segura, defender unha infraestructura, a existencia desta canle é clave en toda a xugada. Pois entón acertei, xa digo. Xa non me lembro ni onde a saquei. Vale, por rematar. Do punto de vista territorial, do punto de vista dos incendios, pero non só dos incendios, do punto de vista da propia xestión, o desenvolvemento rural, o que queiramos. No? Ao final, sempre a analoxía é a do cesto. O cesto de bimbios, o cesto trenzado, ten unha característica que é ningún bimbio é máis importante que os outros, pero se non están todos, o cesto rompe. Vale, do punto de vista da xestión gandeira forestal, da conservación e de outro tipo de aspectos, ou o cesto está trenzado, ou senón non vamos ter quen de soportar o peso que temos nestas circunstancias. Por tanto, eu sempre tento abogar por este equilibrio, non só un equilibrio random, aleatorio, sino realmente integrado, onde as cousas teñen unha posición que entre todas e esa axude a funcionar. E o exemplo máis claro é o tema das queimas, por tamén deixar unha reflexión final. É un elemento imprescindible do punto de vista de mellorar a prevención de incendios, pero queimar sen outra finalidade funciona temporalmente, é como o que toma un complexo proteico en vez de comer ben. É moito mellor comer ben e non ter que andar bebendo os complexos estos de ximnasio proteicos. Pois, se só facemos estas queimas exclusivamente desde un concepto meramente preventivo de incendios,
estamos tomando só o complexo proteico. Se somos quen de integrar as queimas tamén con unha explotación gandeira, mesmo con unha explotación forestal, porque tamén, do punto de vista da xestión das masas forestais, as queimas tamén poden ter un papel, entón terán moito máis contexto e moito máis sentido. E, por tanto, estaremos entre todos trenzando o cesto. Que veñan os incendios a queimar, pois se non nos queda máis remedio que facer, pero é moito máis ineficiente que esa parte das queimas este integrada coa xestión de unha actividade como pode ser a agrogandeira ou mesmo a forestal. E non me resisto a felicitar as Pascuas, como fixo Foaga, porque ahora, dende que David me regalou, teño esta sempre en reserva cando falo destas cousas. Moitas gracias.